Ola, son Iago e veño a falar sobre, neste caso, os produtos galegos e foráneos que atopei na miña casa. Primeiramente, empezamos co queixo García Vaquero, que é unha marca procedente de Castilla-La Mancha, polo tanto é unha marca foránea, pero na miña casa tamén contamos con iogures Danone, unha marca foránea tamén, leite asturiana, como o seu propio nome indica, de Asturias, non é unha empresa galega, pero de casualidade hoxe a miña nai comprou iogures de Larsa. Non os incluín na táboa, pero sí que é un indicio de que, a pesar de que non este reflectido na táboa, igualmente de vez en cuando hai algunha que outra compra, neste caso de produtos galegos. Iso en canto aos produtos lácteos. Pasando cos legumes, teño que añadir que na miña casa non consumimos moitos legumes. Ao cociñar eu utilizo máis brócoli, coliflor e produtos similares. Por conseguinte, temos guisantes que aparentemente están xa caducados, pero son da marca Eroski Consumer, polo tanto foráneos, porque a marca Eroski é vasca. Tamén nos atopamos cun tarro de garbanzos da marca branca, propia da marca de supermercados Mercadona chamada Hacendado, e no meu traballo tamén puxen que tiñen as patatas Doña Rogelia foráneas, pero como foi cos iogures, coincidiu que a miña nai, ao rematar as patacas, comprou estas de orixe galego. Polo tanto, non podo reflectilo na táboa, pero podemos facernos unha idea de que, inda que non teñamos sempre produtos galegos na casa, ao final acabamos recurrindo a eles dunha forma ou outra, o que quere dicir que sí que están a un alcance moi amplo no noso entorno, polo que non hai un problema de que compramos produtos foráneos deliberadamente ou que os discriminemos. Por conseguinte, tamén quero pasar ao seguinte apartado, o arroz. Neste caso, atopei un arroz na miña casa e sigo tendo este, que é unha marca chamada IFA Eliges. Non considerei galega esta marca polo feito de que, inda que sexa unha marca ou asociación dun conxunto de empresas pequenas, como poden ser Freud ou derivadas, como por exemplo Gadis, é unha marca que engloba moitos supermercados e empresas grandes e pequenas ao largo do país. De aí ven o nome IFA. Sin embargo, hai un subnome, por así dicilo, que é o de Eliges. Eliges fai como unha especie de xuntanza entre as que sí que son galegas e cercanas a Galicia. Pasarei agora a expor as pastas e derivados que teño na miña casa. Empezando pola pasta varila, sinceramente é a que máis consumimos na miña casa, por non dicir que é a única que consumimos. Pero tamén é verdade que nas sopas e así utilizamos fideos gallo, que sí que son de procedencia española, non como a varila, pero seguen sen ser de orixe galego. Polo que, en canto a pastas, non predomina o de orixe galego na miña casa.
voltando á exposición da miña táboa, neste caso atopámonos unha diferencia moi grande entre o que é un produto de supermercado e o que é un produto de elaboración, neste caso rural. Primeiramente teño o que acabo de dicir, que é unha mel de cosecha, bueno, de recolecta rural. Non estou moi informado, pero pode ser que esta mel sexa de Castrelo do Val, pero de todas formas xa é un indicio tamén de que non recurrimos a outro tipo de marcas foráneas, tendo mel local de boa calidade. Seguindo en canto a doces, o máis cercano que teño a doce, excepto sacarina, que non a contaría, é o azúcar Acor, procedente de Valladolid, polo que non é un produto local. Xa teníamos un local, considerado por mí mesmo, xa que é de orixe rural, o azúcar, que neste caso é de orixe foránea. E tamén teño, vou ensinar agora, que aínda que non sexa doce, xa que é 90% cacao e pode resultar moi amargo para moita xente, este é un chocolate de orixe suizo, da miña terra, onde nacín, e tamén é de orixe foránea, como é obvio, entón xa contaríamos cun 75%, bueno, 85-80% de... ou 70 e pico por cento de foráneos, de alimentos foráneos, doces, neste caso, e un 30% restante de doces procedentes de Galicia. Seguimos cos cereais, veña agora. Seguindo co plan de exposición, neste caso topámonos un caso parecido ao do mel. É un pan de panadería. Neste caso, creo recordar que é do Roscas, que é un comercio galego, situado, bueno, na miña vila, e moita xente compra ali. Tamén quero dicir con isto que non recurrimos tampouco sempre ao Gadis ou Mercadona para comprar pan, sino que tamén apoiamos de alguna forma ou outra o traballo artesanal. Seguindo cos cereais, teño os Kellogg's, neste caso cornflakes, que se os coñeces non son moi doces, non teñen moito azúcar, pero sí que son moi vitamínicos e máis naturais, por así dicilo. Tamén son foráneos, xa que a marca Kellogg's creo recordar que provén de Estados Unidos, pero, bueno, tamén teño unha marca de torradas, neste caso Bimbo, que apostaría que é de México. Non coñezo o lugar en concreto onde se sitúa a sede, pero sei que é unha marca mexicana, e tamén contamos con que neste caso hai un aproximadamente 70% de produtos foráneos e un 30% de galegos. Seguimos cas conservas, volvo agora, vou traer as conservas. Proseguindo cas conservas, decidín meter as frutas en conserva, que é moi frecuente o seu consumo na miña casa, pero neste caso é unha marca procedente do Freud, o Serrón Freud, unha marca ou empresa ou cadea galega. Considerei tamén o produto como galego non foráneo. Temos atún e sardiñas da mesma marca ou procedencia, que sí que son de Galicia. É un orgullo que Galicia teña unha das máis ricas, bueno, das máis expandidas marcas de conservas que hai en España. Tamén contei como conservas as aceitunas, neste caso de orixe
leonés, que quero recordar. Non conto con ningún produto máis de conservas, xa que tampouco é algo que frecuentemos moito no meu fogar, pero neste caso romperíamos co modelo dos alimentos anteriores e teríamos un 70% neste caso de produtos galegos e un 30% só de foráneos. No caso dos ovos, a miña nai non compra ovos. O que pasa é que teño unha familia con fincas. Entón, os ovos que producen as galiñas da miña familia que son os que ten a miña nai. Polo que poderíamos contar que tamén, por parte dos ovos, temos unha procedencia galega, xa que é rural. Isto tamén nos indica que séguese mantendo o rural e o autoabastecemento. Seguimos co resto de produtos que non están marcados nunha zona específica, xa que poden ser mermelada, cacao soluble, pizza precociñada e derivados. Agora os por aí.